visto. Elvira socorrista. Coa calor que vai, é unha mágoa non poder ir á piscina, Sei que non poden abrir porque non atopan socorrista. Normal, son socorrista como van a abrir. É que en Lameiro non somos amigos de nadar, no. Nada non, pero cuidado, tirarnos do trampolín a bucear, aí somos campeones do mundo, cuidado. Bucear non bucea ninguén como nós, non sei, tirarnos pum, barrasco ao fondo, Carallo, é cando hai que respirar, aí xe outro. Claro. Somos moi bons facendo morto, pero morto de verdade. Carallo, que despois para subir á superficie ronca yo nabo. Bueno, pero como nos tiramos, salto mortal, tirabuzón e tal, pero claro, carallo, como di Moncho, sair para arriba é outra cousa, claro. É que non se pode ter todo, amigos. No, é o estilo chumbo de Lameiro, que nos ten dado moitos disgustos. Por nada, ata que non atope socorrista, a piscina está pechada. É normal. Xa o ano pasado debeu pasar medio Lameiro por urgencia, non? Pois non vai ser fácil que atope socorrista. Pero como vai ser fácil? Sabe o que piden? 1,80 m de alto, complexión forte e saber nadar. Bueno, saber nadar. Saber nadar no socorrista, arre, carallo. Imposible. En Lameiro non hai ninguén que teña esas características. Persoa alta, forte e que saiba nadar. Se non fora polo de nadar, era eu. Pero non se me ocorre quen pode ser. Moncho! Colleronme de socorrista. E ti? Si, son a única de todo Lameiro que cumpla as condicións. Ti és alta e forte. Claro, nunca me decatara. E ademais, son a única que sabe nadar. Claro, home, iso ainda vai ser importante de todo. Páselo David Hassendorf de Lameiro. Eu a túa Pamela Anderson, cuidado. Bueno, casi mellor ao revés. Oh, e iso non é nada. Vas ver o modelo que teño que levar. Vas a alucinar, Monchín. Non podía imaginar nada máis excitante que a miña Elvira de chavala vixiante da praia. Que tan equivocado estaba. Era visto. Que? Que che parece? Increíble. Pois agora mesmo marcho para traballar. Como que agora mesmo? Poderás quedar un pouquiño, non? Non podo, Moncho, teño que ir traballar, home. Pero a ver, ya, por favor. Ai, Moncho, o primeiro é o deber, Tal cual unha vixiante da praia estrita, Estaba arrebatadora, salvaxe. E parecíamos David Dusseldorf e Pamela Anderson. Kit, chiquitín, ven por nós, que nos dar unha volta a Santa Comba. Fantástico eres, Bueno, e xa o primeiro día, non sei canto salvou de morrer afogados, Porque aquí en Lameiro somos moi amigos dos costumes. A miña Elvira salvoulle a vida a 4 que se tiraron desde o trampolín e quedaron ali facendo o morto. Cuidado, E fíxolle boca a boca a Marcial da Cañota. A Marcial! Culicua, ese. Como? Joder, pois o boca a boca. Elvira chámalle boca a boca, insuflar aire, para que un non morra afogado. E como lle fixo? O da caboca, Lino, estou te dicindo, caboca. A Marcial! A Marcial, sí, a Marcial, caboca ela, a través dos seus pulmóns, e da boca dele vai metendo aire para non morrer afogado. O que? O boca a boca. Dios, que pouco mundo tes, tusquiñas, me cago en tal. Bueno, cuidado, Marcial quedou moi agradecido, tipo, Dios. O tipo quería máis, quería boca, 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 mira boca, criatura. Estaba delirando. Estánme contando que Elvira lle manjou un morreo a Marcial. Que non é un morreo, Pusca, non é un morreo, é o boca a boca, insuflar aire para que non morra a criatura. Moncho, eso é un morreo de toda a vida, un morreo, Moncho. O ti non respiras cando morreas, A tu Elvira que lle pajan? Pajanlle por morrear o que pasa? Non, por salvar xente, payaso. Moncho, é unha cousa, tu Elvira eso faríao con calquera. Con calquera non, con alguén que estea afojando. E dis ti que se parece a Pamela Anderson. Clavada, mallada. Dios, nada máis que lle falta o coche fantástico. Ajá. Así que para que che dé un boca a boca deses hai que afogar. Ajá. Está ben. Eu debería de sospeitar algo por tanto interese polas técnicas de salvamento. Ao final, Elvira contoume todo o que pasou. Hoxe salvei a vida a máis de 20. Xa perdín a conta. E todos homes, que raro, non? 20? 20, sí. E Marcial volveu a afogar hoxe outra vez. Non escarmentou que de onte que hoxe chegou e viña de cabezas á piscina. Sí, non me dixas. Pero el preguntoume moi educadamente se hoxe salvaba a xente igual que onte. Eu, claro, cando lle dixen que sí, bumba, alá vai, a piscina. E mira unha cousa, fixécheselo boca a boca a todos? Home, por suposto, Moncho, eu son unha profesional.
Non sei, Elvira, pero para mí que se están aproveitando un pouco, Que mal pensado eres, Moncho. Pois ti deberías me estar agradecido, que dous dos que salvei son os teus amigos Lino e Puscas, Gracias, mira. Como, eles tamén? Sí. Lino, mira, pois meu pobre, casi me afoga a mí, metíame a lingua ata agora, eu creo que eran dos espasmos que lle daban da morte. E Puscas 2 veces. Saquei nunha vez, reanimeino, e en canto estuve ben, ala, outra vez de volta para casa. Tiña que falar moi en serio cos meus amigotes. Non me dá vergonza, home, non me dá vergonza. Ir á piscina para que a miña Elvira vos faga boca a boca. Moncho, que non nos fixemos nada, que foi ela que se botou a nós. Porque pensou que estaba desafogando, Puscas. Moncho, chico, vamos a ver, tes salidas para todo, man. Mira, Puscas, por favor, ti fuches 2 veces seguidas. E ti, Lino, ti... Dios, o teu non ten nome. Metiche a lingua hasta o gañote. Moncho, a emoción. A emoción, sodes ben cabrón, só. Non pode haber no mundo ninguén máis miserable, máis ruín e máis rastrero que vos, home. Bos días a todos. Busquis, pon aí un pelotazo que marcho á piscina. Estou me preparando para a miña clase de salvamento. Xa veredes, xa. Estou desexando recibir o boca a boca desa Pamela Anderson de Lameiro. Tocho, caramba, que faz ti por aquí? Isto non podía seguir así. Pero o peor, como sempre, aínda estaba por chegar. Era visto. Pasou algo terrible, papá. Cala a boca, non me fales. Que hoxe seguiron me afogando, Moncho. Afogaban mapares. E todo, xa veches. Eu xa chegou un momento que non daba. Tanto boca a boca, que dei eu esa respiración. Serán salidos, madre que os pariu. E a quen atopo de fronte? A este paspán. Pero... non quero falar dixo, é que teño un trauma. Desgraciado, tiene que querer morrearte con tu anai. Non foi iso. Que pasa que eu afogaba de verdade. Todo foi por saltar desde o trampolín querendo facer un salto mortal. Entón puxime a bucear na piscina. Entón, o peor meu cando eu quixi sair pa fora. E dime conta que non daba saído. Como fixeches, ó? Entón, xa non me acordo de máis, pero nese momento vexo a boca de mamá acercándose a mí. Entón pasouse o afogamento todo da impresión e marchei correndo. Pero, mira, xa está ben. Elvira, xa está ben. Isto non pode ir máis lonxe. Tes toda a razón, Monchiño. Abandono o socorrismo. Así me gusta. Abusaron da miña boa fe. Se polo menos eu que sei afogar a alguén como el Puma, atractivo, pero non. Era un falar, Moncho? E así remataron os días de Elvira como socorrista en Lameiro. Agora van ter que buscar outra persoa para o sitio. Sei que xa teñen unha nova socorrista. Tiveron que baixar o nivel porque non era fácil atopar a alguén do nivel de Elvira. No, normal. Elvira era Champions League. Faríache un boca a boca de primeira. Co debido respeto. Bueno, sí, pero agora xa cambiou o conto, vale? Non sigades removendo na merda, por favor. Ademais, a nova sei que é tipo madurita, Madura? Carallo, que maravilla, non? Además, a novedade sempre está ben, non? Non, mas se é madura, tes máis experiencia. Terá que facer uns boca a boca, claro, para quitar sentido. Xa me está tardando, Vou meter a lingua a toda esa zona. Eso, di que si, veña. Vou penchar o bar e arrancamos para lá. Bueno, pois eu vou con vos, a ver se me salva a miña vida tamén a madurita ese. Digo eu, quen carallo será madurilla esa? Tanto che ten, busca, xa me está tardando, ha de estar ben. Alá imos, socorrista madurita. Mamá, pero a onde vas así? Vou á piscina a salvar unhas cantas vidas. Xa estou desexando dar os meus primeiros boca a boca. Foi terrible, amigos, terrible. Na máis chegar á piscina, a vella xa se botou a todo canto a había. Que estropicio, parecía tiburón. Tiburón pero en peor. Veña a comer, veña. Todo canto bicho había, a tipa botábase. Os homes, claro. Madre que a pariu. Tivemos que sair dali escopetados, correndo pero a lume de carozo. Peor foi Lino. Lino enganchou a vella e botoulle a boca hasta o gañote. Íbamos levar a urgencias. Como quedou eso a miña? Dominó. Hai xusto 10 anos que morreu Paco da Chousa. Morreu dun xeito violento e en extrañas circunstancias que aínda non fomos quen de superar. E mira que raro,
Mira que raro, porque a xente en Lameiro é moi amiga de morrer de xeito violento. E alá van 10 anos. Deberíamos ser can de superalo, pero para min particularmente non vai ser fácil. Ainda que había que intentalo. Favor, Lino, é mellor que nin toque o tema, porque eu xa me poño enfermo. Foi algo terrible. Mira que teño visto cousas horribles aquí no bar, pero como o de Paco da Chousa nada. Pois mira unha cousa, Puscas, eu penso que Lino ten razón. O mellor que podemos facer para honrar a memoria de Paco é rescatar o que ele máis quería. Non sei, Moncho, non sei se estaremos preparados. Mira que unha cousa así non se esquece tan facilmente. Imos resolver tanto misterio. Paco da Chousa morreu hai 10 anos no medio dunha discusión nunha partida de dominó. El máis eu éramos parella cando xogábamos. Ai, amigos, en Lameiro somos moi paixonais e o dominó saca o peor de cada ser humano. É que o dominó faime facer cousas que coa brisca ou co tute nunca faría. Xa, Puscas, pero o que temos é que aprender dos erros do pasado, macho. Non ten por que pasar nada. Xa, Moncho, pero téñome medo. Sigamos aclarando o misterio. Paco da Chousa era moi bo xogador de dominó. Moi bo, era un mestre, un fenómeno. Pero como bo xogador de dominó, tiña moi mala hoste. Un día armou unha tan gorda na de Puscas que lle puxamos o bar patas arriba. E no medio da liorta, unha ficha que andaba perdida, doulle na cabeza e o tipo quedou no sitio. Pa descanse. Morreu facendo o que máis lle gustaba na vida, E nós estuvemos ben, que fixemos o que tiñamos que facer. Coller o fiambre e chimpalo na carretera para que parecera que o atropellaron. Ahora tamén, era mala persoa, pero mala, do peor que vi na miña vida. Pero iso sí, para ser sustos, como xogaba dominó, como Sanso, tiña unha graza especial. Naceu con ese don, home, como a Bodipo co balón. Igual, Dios, que maravilla, que cousa, que talento natural, Dios, que maneira de xogar. Eso sí, o talento non é todo, hai que vourar moito, era moito xogar todos os días. Veña, Puscas, por Paco da Chousa, home, veña, é o menos que podemos facer por el. Veña, Puscas. Veña, pois por Paco da Chousa. Despois de 10 anos, volves a xogar ao dominó no Puscas! Parecécheme breixa, Que é o entrenador do Barça? E agora tiña que buscar unha parella. E non ia ser fácil atopar un xogador como Paco da Chousa, cara. Porque o dominó é o que ten, O dominó é como o ajedrez, pero sen dados. Neno, que sabes xogar ao dominó? Son un experto e non naceu que me gañara iso. Perfecto. Pero, estás seguro de que sabes xogar ao dominó? Ti sabes o que é o dominó, verdade? Sí, perfectamente. Mira, si teño unha... Mira, o dominó é un xogo de mesa que ten unhas fichas así. Por unha parte son blancas e pola parte de atrás son negras. E teñen puntiños que representan os números e vas poñéndoas na mesa. Imos por salón que che fago unha demostración. Non o podo creer. Acabas o mundo, amigos. Kevin sabe xogar ao dominó. Sí. Aí está. A que se me dá ben a min isto de xogar ao dominó. Que merda fas? Xogar ao dominó, papá, mira. Colocas así as fichas, van as colocando, depois tiras unha e caen todas. Aí está, mira, fixe un lote de puntos nesta... Así xogas ti ao dominó, payaso. Así. Claro que sí. Non tens nin idea, teño que ensinar. Pero é a miña parella e non temos tempo, payaso, non temos tempo. Que facedes? Moncho, saca iso da miña casa. Tranquila, estou ensinando ao rapaz, ti tranquila. Prefiro que lle ensines a disparar cunha metralleta ou a andar con explosivos. O dominó só troixo desgrazas, Alameiro. No, pero eso foi antes. Esta vez vai ser diferente, bien, sí. O que pasou no pasado, deixo estar. Agora aprendemos. Elvira sempre desconfiándome, Vale, sí. Paco da Chousa foi a última dunha longa serie de mortes violentas relacionadas co dominó en Lameiro. Pero é o que temos en Lameiro, Tropezamos 100 e pico de veces coa mesma pedra. Eso sí, ao final aprendemos. Eso poderíamoslo superar.
Realmente jodido era ensinarlle a xogar a Kevin ao dominó. A ver, Kevin, tes que ir poñendo fichas segundo o número da última que estea posta. Ves? Pero qué números, papá, pero si estos son puntos. Cada punto é un número, payaso. Bueno, pero, a ver, papá, que isto é un xogo para sabios, e mira, está moito mellor a maneira na que xogo eu. No, deso nada. Mira, ti o que tens que facer é acabar de poñer as túas fichas antes que os demais. E se non tens para poñer, colles das que hai na mesa. E se non hai na mesa, que fas? Pasas, burro, pasas! Iso que paso, pero, papá, que este xogo digo eu, e quen gaña? Yo dixo 1000 veces, gaña o que antes acabe as fichas. Bueno, papá, mira aquí, isto é que este xogo é para cerebritos, papá, é que vos pensades que eu son moito máis inteligente do que vos pensades, entendes? Foi imposible, amigos, imposible. Así que non me quedou máis remedio que chamar a don Anselmo. Xoga moi ben o tipo, moi ben, E diredes vos, por que non llo pediches antes, papá hostia? Pois porque despois de Paco da Chousa, o que máis en serio toma o dominó en Lameiro é don Anselmo. Moi en serio. Pois eu xa debo levar 15 cafés, ao menos para estar tranquilo. Buscas co café pon nervioso. Fétila, Lino, fétila, home, veña, mira que tranquilo estou. Veña, vamos. Empezamos de carallo. Por favor, señores, deixémonos de tanto falar e xoguemos. Todos sabemos comportarnos cabaleiros. Por tanto, non teñen por que repetirse os terribles sucesos de aí anos. Moi ben falado, don Anselmo, veña, carremexe. Eu. Creo falar en nome de todos e digo Puskis. Open you. Play. Remove. Que remexas, caramba. Abre 6 dobles. Que bonito de ver, amigos. Que maneira de xogar, Sin discusión, sin unha palabra máis alta que a outra. Unha maravilla. 1 minuto. Estivemos así 1 minuto, amigos, sin discutir. Claro que despois pasou o que tiña que pasar. Normal. Moncho dominó cando non se gañen patas e nunca se perde. Que dígame, mentira cochina. O dominó é de todos. Non pensei que fora tan burro, don Anselmo. Moi burro, moi burro. Non vos estaré dando señas, non? Pero que despipallas? Como te atreves a decir sal da barra? Que che meto... Buscas, cala a boca e atento ao xogame, que non das unha, que acabas de pisar con 5, carallo. É que non ten nin idea eres tío. Vou tomar outro café porque me estou poñendo nervioso. Vos é o máis burro que vin na miña vida. Non tomes máis café que pon nervioso. Calade, caramba, calade. Isto pásame a mí por xogar con imbéciles. Vos tirades fichas, vos non xogades, xogar sou eu. Cala a boca e xogue, mona, cala a boca e xogue. Tócate a ti. Vai. Sí, a cousa foi moito peor. Era visto. Unha ficha. Sí. Estás me tirando unha ficha a mí. A máis a súa... Outra ficha. Repartidor. Que non és un carteiro, que és un repartidor. Vete ferrachos, que é un vete ferrachos. Ai, Nosa Señora. Sabía eu que isto ia acabar así, sabía. Non te preocupes, Elviriña. Desta vez sí que escarmentamos. E, agora imos pasar o tempo con xogos moito máis pacíficos e inofensivos. Seguro? Segurísimo, sí. Decatámonos de que nos estábamos facendo mal a nós mesmos. É que o dominó é tan violento. E así foi. Inventamos un xogo que non nos estresara tanto e que non sacara o peor de nós. Mesmo nos tranquilizaba. Parecía un spa. Veña, Kevin, ponte aí e non te movas, Veña, xogamos, poño a mazá, Aí vou. Disparo el primeiro. Preparados, listos. Ui! Rozando e a mazá, Veña que casi lle damos. Veña, cae o café a este xogo, verdade? Ai! Pero que bruto sodes, Que a culpa é túa, payaso, por moverte. Aquí estamos, Kevin, aquí está. Claro, Kevin, pon algo da tua parte. Neste tipo de xogos hai que estar quietiño, Kevin, quietiño. Tanto moverse, mi home. Era o baile de San Víctor. Ai,